O Concello de Ribadumia e a Deputación de Pontevedra colaboraron en diferentes proxectos para modernizar o municipio do Salnés. As actuacións de ambas administracións centráronse nas melloras da contorna da Pousada e do centro de Barrantes. Nas proximidades do establecemento melloraron as estradas e as beirarrúas, pero tamén diferentes servizos como abastecemento e saneamento. Esta nova apertura dunha rúa en Ribadumia con unha alta calidade, con ese modelo que defende a Deputación de Pontevedra, baseado na calidade urbana, baseado na mobilidade, baseado na accesibilidade, baseado en dar servicios de infraestructuras que permitan mellorar os entornos urbanos, que ten que ser un obxectivo prioritario das administracións públicas. A Deputación investiu nesta obra máis de 211.000 euros, unha actuación necesaria para mellorar a accesibilidade á Pousada. Que a mí me gusta sempre transmitir o que dicen os veciños, e os veciños pois, nos están transmitindo que foi unha actuación pois, que dou un cambio importante aquí pois, nesta parroquia, na parroquia de Ribadumia, pero tamén no entorno da Pousada, no entorno de Santa Eulalia. O outro proxecto levouse a cabo no centro de Barrantes. Nesa zona mellorouse a contorna do colexio, a gardería e o campo de fútbol. Un investimento conxunto entre ambas administracións de 187.000 euros. Unha obra tamén de infraestructura viaria que ten como obxectivos permitir que aqueles lugares, aqueles espacios donde haxa equipamentos, dotacións e un número moi importante de persoas que acceden a esos equipamentos o fagan en condicións de seguridade. O alcalde destacou a importancia desta obra pola gran afluencia de persoas e especialmente de nenos e nenas que transitan por esas rúas. Asegura que aínda quedan cousas que mellorar e que xa están traballando para elo. Pero eu creo que hai que ir dando pasos pouco a pouco para mellorar e conseguir o obxectivo final que a seguridade vial en torno ao colexio público Julia Becerra Malvar pois sexa total e que non haxa ningunha dúbida. E aparte é un proxecto que, digamos que por parte do Concello de Ribadumia é conxunto, porque aí involucramos o UMIA Club de Fútbol, involucramos tamén, digamos, o colexio, a propia dirección do colexio, a propios pais, os propios nenos, e, polo tanto, cando as cousas se consiguen a través de todos, pois eu creo que cada vez é máis éxito. Ambas administracións abriron a porta a seguir colaborando en futuros proxectos neste novo mandato.